o alto, a ver? E un... ¡Ah! ¡Vaya! ¡Un peite! A ver. Riquitiquití. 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 Oi. É un peite grande ou pequeno? Había unha vez unha rata Crua. Hola, son Nano. que tiña unha cunca de auga ben limpa para almorzar. Crua. Un día veu un paxariño. Nano, Que? dasme un pouco de auga a min. Non, a auga é miña. Oh, pío. Vou de viaxe. Pumba. Vou preparar a miña equipaxe. Aí vou. Sí. A ver onde vou. Polo río arriba ou polo río abaixo. Alá vou. Un peixiño. A ver, si ven. Ui, é un peixe. Xira. A ver. Moi ben. Xirasol. Xira. Baixo sol. Un sacho. É pa que? Vou fazer un burato na terra e sacar auga. Terra! Quero auga! Terra! Oi. Ei, hola, xirasol! Hola, Nano! Achá! Oi, saúde! Ei, opa! Uou! Nano chegou o sol co seu parasol. Aí está. Hola, sol! Que calor! Ei, escoita! Dame a miña auga! Oh, no! Co seu muiño de vento. Xa vou! Sí, cando o vento sopra, Nano voa. Pero que pasa se o vento para? Oh!